Unha das civilizacións máis importantes da Idade Antiga é a civilización romana. As orixes de Roma remóntanse ao ano 753 a.C., cando un pobo que habitaba no centro da Península Itálica fundou a cidade de Roma. Ao principio tiña un espazo pequeno, pero pouco a pouco foi conquistando extensos territorios. Despois de conquistar toda a Península Itálica, os romanos expandíronse por terras de Europa, Asia e África, arredor do mar Mediterráneo, ao que chamaron Mare Nostrum. Os romanos crearon un gran imperio, é dicir, un territorio gobernado por un emperador. Roma era a capital do Imperio Romano, que durou hasta o ano 476 despois de Cristo. Na expansión dos romanos polo Mediterráneo, tiveron que enfrontarse cos cartaxineses, que era outra civilización importante da época. Un dos territorios polos que loitaron foi a Península Ibérica, a que os romanos chamaban Hispania. No ano 218 a.C., os romanos venceron os cartaxineses, expulsárondos e conquistando Hispania. Os romanos organizaron o territorio de Hispania en provincias e puxeron o fronte de cada unha delas a un gobernador. Tamén fundaron moitas cidades que se comunicaban entre sí por unha rede de estradas, as calzadas romanas. Pero, como eran as persoas que vivían en Hispania na época do Imperio Romano? A poboación de Hispania dividiuse en dous grandes grupos, persoas libres e persoas escravas. Dentro do grupo das persoas libres temos o grupo dos patricios, que eran homes e mulleres moi ricos. Este era un grupo pouco numeroso. Outro grupo de persoas libres eran os plebeos, que eran a maioría da poboación e traballaban na artesanía, no comercio, no campo. Por outro lado, temos as persoas escravas, que non tiñan dereitos, nin bens propios, e eran propiedade dos seus donos. Traballaban no servicio doméstico, no campo, nas minas ou loitando como gladiadores. A sociedade romana era unha sociedade na que había moita desigualdade entre homes e mulleres. Os homes posuían a autoridade absoluta na familia, exercían diversos oficios na agricultura, na artesanía, no comercio. As mulleres traballaban na casa ou nas tendas e educaban os fillos e fillas hasta os 7 anos. Os nenos e as nenas traballaban desde pequenos. A educación non era obrigatoria e só os máis ricos estudaban. Os mestres ensinaban lectura, escritura e cálculo. A música e a ximnasia tamén eran moi importantes.